Bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, en nome da CIGA, queremos agradecer a vosa presencia nesta manifestación e o apoio e a solidariedade que estades emposando a favor dos traballadores e traballadoras do Consorcio e do seu carácter público. As traballadoras e traballadoras do Consorcio Galego de Igualdade e Benestar levamos máis de 8 meses consultándonos polos nosos dereitos laborais, pola aplicación do convenio que temos negociado e que o Consorcio non quere aplicar, pola remisión de 61 traballadoras e traballadores despedidos das oficinas e máis ben, e pola realización das oposicións convocadas e que agora o Partido Popular quere anular, mas tamén polo mantenimento dos servicios ofrecidos ao conxunto da ciudadanía polo Consorcio como servicios públicos. Loitamos contra a desmantelización das oficinas de Masbé, oficinas situadas maioritariamente no ámbito rural e desde as que se ofrece unha atención integral ás persoas máis vulneráveis da sociedade en risco de exclusión social. E se atenden distintos programas que redundan nunha mellor inserción laboral da muller ou na atención aos adolescentes. Sin embargo, o Partido Popular decidiu despedir a 61 traballadoras e traballadores coa eliminación dos seus postos de traballo. Loitamos porque todos e cada un dos centros de día sigan tendo o seu carácter exclusivamente de público. A concesión da xestión do servizo a empresas privadas significa empeorar o servizo, rebaixar a súa calidade. Ademais, a privatización destes centros redundará na precariedade laboral, xa que a empresa privada busca o máximo beneficio económico en contra dos traballadores e traballadoras. Os servicios sociais teñen que satisfacer as necesidades con criterios de calidade, universalidade e interese social, e isto só é posible se únicamente son públicos. Loitamos porque as escolas infantís sigan sendo galescolas, é dicir, para que se manteña o modelo educativo e para que o galego sexa a lingua vehicular, así como para combater o odio que o actual goberno do Partido Popular ten para con o noso idioma. O actual goberno do Partido Popular paralizou todas as medidas encaminadas a mellorar as condicións de traballo, salariais e a xornada do personal do Consorcio. Salarios que na súa maioría non alcanzan os 1.000 euros, a máis de padecer a temporalidade e precariedade laboral. Por iso exiximos que se aplique de inmediato o convenio acordado e negociado. Queremos denunciar tamén as difamacións e o uso partidista que fai o Partido Popular atacando as traballadoras e traballadores do Consorcio, que no seu día superaron unha oposición, fíxoselles un contrato fraudulento e agora matricúlanse de novo nunha oposición para acceder a unha praza de laboral fixo, e o PP pretende anulalas sin ningún aval legal ni justificación. E por encima acusan de enchufar. O señor Feijóo como presidente do goberno galego, a señora Mato como conselleira de Traballo, teñen que saber que desde a CIGA non imos aceptar que se ataque o carácter público do Consorcio, e se pretenda a privatización dos servizos sociais, nin que se xogue cos dereitos e intereses dos traballadores e traballadoras, que por motivacións perversas imos aceptar sin lugar a dúbidas. Na actual conxuntura de grave crise como consecuencia das políticas neoliberais, son precisamente os usuarios e usuarias dos servicios que presta o Consorcio o colectivo que merece maior atención
por ser os sectores sociais máis desfavorecidos socialmente e, por tanto, os que sufren de xeito máis duro as consecuencias desta situación. Non podemos admitir que se pretenda destruir o emprego e desmantelar os servicios como medidas contra a crise. Non podemos permitir tampouco que o actual goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza teña por obxecto eliminar estes servicios, fomentando o seu mal funcionamento, degradando ao personal que traballa nos mesmos coa finalidade de desmantelados, suprimidos ou privatizados. O acceso aos servicios públicos debe ser garantido para todas aquelas persoas, independentemente do lugar en que vivan, xa que son dereitos sociais indispensáveis para loitar contra as desigualdades sociais. Moitas gracias.